Alba deseñara para sí un camiño extenso e nascente. Cumpría o que era mandado e a soa agardaba por aquilo que escollera ser. Un día, unha mañá, un serán de trebón, unha madrugada, vestida de domingo, atravesou a eira, saltou o valado e nunca volveron saber certo dela. Desde entón chegaron novas diversas, historias tristes ou fantásticas ou alucinadas, até que alguén quitou da sala o seu retrato. O bar, a dor, a memoria. Yeah.